Bueno, boa tarde. Falemos da emigración galega, xa que me sinto emigrante, dicía Castelao, quen sempre en Galiza escribiu, aínda que os factores económicos fosen de abondo para explicar o fenómeno migratorio de Galicia, é o certo que non sabemos andar polo mundo, sabemos abrir fronteiras pechadas. Hai unha forza que nos empurra cara ao mundo e outra que nos xungue a terra e nativa. Dende aquela ato de hoxe, e quen máis e quen menos foi tivo ou ten na familia alguén que foi emigrante ou inmigrante, sobre todo nos últimos tempos. O antropólogo francés Michel Achier constata que fronte a mobilidade xeneralizada que xera a globalización, os Estados-nacións están a impoñer unha territorialidade moi forte que tivo como efecto a multiplicación das fronteiras e o seu endurecemento. Porén, estamos nunha fase na que se multiplican os desplazamentos de poboación. A condición de migrante, como xa temos dito, é resultado da existencia de fronteiras e territorios nacionais, surdindo así a condición de estranxeiro, coas ilusións do emigrado e os padecementos do emigrado. Aula Castelao decidiu invitar o historiador Xosé Manuel Núñez Seixas porque o seu traballo aborda estudos sobre as migracións ibéricas, en concreto sobre as migracións galegas a América. Pero, bueno, o seu traballo tamén aborda a historia comparada e transnacional dos movimentos nacionalistas, das identidades nacionais e regionais na Europa e España, a historia cultural da guerra no século XX, estudou historia nas universidades de Santiago de Compostela e Dixón, doutorouse en historia contemporánea no Instituto Universitario Europeo de Florencia, na actualidade catedrático na Universidade de Santiago. Entre 2012 e 2017 foi catedrático de Historia Contemporánea de Europa na Universidade Ludwig Maximilian de Múnich. Ten sido profesor convidado en varias universidades de Europa e América. Participa no Consello de Redacción de varias revistas nacionais e internacionais. Dende xullo de 2018 é vicepresidente do Consello da Cultura Galega, onde tamén dirixe o Arquivo da Emigración Galega. Entre os libros que podemos destacar relacionados coas migracións, ten La Galicia Austral, La Inmigración Gallega en la Argentina, publicado en Buenos Aires no 2001, O Inmigrante Imaginario, Estereotipos, Representacións e Identidades dos Galegos na Argentina, 1860-1940, de 2002, Las Patrias Ausentes, Estudios sobre Historia e Memoria de las Migraciones Ibéricas, 1830-1960, de 2014. Normalmente son ensaios que responden, polo xeral, a un enfoque centrado na historia sociocultural do fenómeno migratorio, dando protagonismo aos actores dos procesos migratorios. A máis, ten publicado outros libros como Camarada Invierno, Experiencia e Memoria de la División Azul, 1941-45, Fascismo, Guerra e Memoria, Ollares Ibéricos Europeos, publicado en Porto Alegre en 2016, bueno, Suspiros de España, El Nacionalismo Español, 1808-2018, e o máis recente, ¿no?, recén publicado, Patriotas Transnacionales, Ensayos sobre Nacionalismo e Transferencias Culturales en la Europa del Siglo XX. Galiza, Pobo Migrante, o título do seu relatorio que fai un percorrido polos camiños de migración galega como un fenómeno destacado dende a segunda metade do século XIX e producíndose unha nova onda de migracións, pero de diferente natureza, dende finais do século XX. Analizará as fondas consecuencias que as migracións tiveron e teñen sobre a economía, a sociedade e a evolución política do país. Agradecendo a súa presenza e tamén a vosa, cedemos a palabra. Benvido. Ben, moitas grazas, Paula, por esta xenerosa presentación e tamén moitas grazas á Semana Galega de Filosofía, aos organizadores e as organizadoras, polo convite para participar neste foro xa moi consolidado, que vai pola súa edición número 36 de Pensamento Crítico en Galiza, nestes tempos que se adoita dicir de pensamento feble, tende logo toda unha proeza manter este tipo de eventos e ademais facelo coa regularidade coa que vides facendo. Así que os meus parabéns. Non son filósofo, non son exactamente pensador en sentido amplo, son historiador de formación e de vocación, por tanto que lles vou ofrecer
Dentro dese título que me foi suxerido en ese momento por Paula, que me pareceu pues, o suficientemente amplo, por tanto tamén o suficientemente xenérico, que lles vou ofrecer é un ensaio de interpretación moi xeral sobre o que foi a emigración galega, o que supuxo e supón na historia, tal vez no presente de Galicia, sobre as súas diferentes interpretacións e, por tanto, que lles vou ofrecer tamén o que lles vou aquí expor, unha sorte de ollada a vista de paxaro, na que, obviamente, moitos detalles se verán sacrificados. É obvio que todos ou case todos temos familia emigrante, todos ou case todos podemos identificarnos con moitas das historias ou algunhas das historias, con algunhas das historias que contarei, pero tamén é verdade que a tremenda e variopinta diversidade de destinos, de vivencias e de experiencias que supuxo a multifacética emigración galega non poden ser recollidas no seu relatorio. Empezando porque que Galiza un país de emigración ou que Galiza un pobo emigrante, non por destino, non por tradición, non por vocación, senón por circunstancias, é un feito non só constitúe un estereótipo, senón que ademais é unha realidade. Os galegos emigrados, somente tendo en conta os galegos emigrados a América, ata 1900, pois supoñen o 3% do total de emigración europea ata ese ano. Mais naquela altura, os 2 millóns de habitantes desta fisterra atlántica, daquela éramos 2 millóns, representaban únicamente o 0,5% dos 420 millóns de europeos. Polo que Galiza tivo unhas taxas de migración, era un dos países con taxas de migración relativa máis altas do vello continente. Non era o único caso, obviamente, presenta o caso galego, presenta moitas semellanzas coa emigración dende determinadas zonas de Italia, sobre todo a Italia meridional e central, setentrional e central, por riba das diferencias de cronoloxía e na escolla de destinos. Os italianos do norte emigraron antes, foron non só cara a Sudamérica, senón que tamén foron cara a Norteamérica, a Francia e outros países. Podemos considerar que non menos dun 1,5 millóns de galegos e galegas tomou o camiño de emigración entre 1836 e 1930. Nesa altura, en a súa inmensa maioría, en dirección a América. Nomeadamente, máis de 1,700,000 homes e mulleres, dos que polo menos 578,000 ficaron nos puntos de destino entre 1878 e 1930. Entre 1941 e 1986, outros 587,000 galegos e galegas emigraron de maneira definitiva a outras zonas da Península Ibérica, outros estados da Europa e máis a América. Ainda que a falla de precisión das estatísticas e os problemas para avaliar as dimensións do retorno converten todo achegamento cuantitativo nunha estimación, isto sempre se me plantea esa mesma pregunta, pero ao final, canto se foron? Non o sabemos. Non sabemos porque é moi difícil medirlos. Eu sempre conto que o meu avó, en isto, como moitos probablemente os seus avós e avoas, figura como 6 pasaxeiros nas estatísticas españolas. 2 veces a Buenos Aires e 4 a Habana. E foi o único dos seus 4 irmãos que volveu. Como a este caso, é moitos. Por tanto, movémonos sempre no terreo de incertidume, moitas veces das estimacións e das avaliacións máis que das certidumes estatísticas. Que é certo que se incrementan consonte avanzamos no tempo, na posguerra as estatísticas son máis fiáveis e que hai países onde son máis fiáveis, sobre todo as estatísticas de chegada, que noutros. E así a todo, mesmo o compararmos estatísticas de chegada, por exemplo, a Argentina, estatísticas de saída cara a Argentina, tampouco non coinciden, porque unha parte da xente emigraba dende Portugal, outra parte da xente reemigraba dende Santos ou dende outros portos, e así sucesivamente. En todo caso, hai poucas dúbidas das proporcións masivas deste fluxo migratorio. Considerada individualmente, se Galicia figurase nas estatísticas como unha entidade independente, e o problema é que nas estatísticas de saída españolas só para algúns anos moi concretos temos datos por provincias, Galicia situaríase entre os países europeos de máis altas taxas migratorias dende 1880. Estaría entre Irlanda e Italia. E a migración, ademais, como ben subliñou Paula, é un fenómeno transversal, un fenómeno que tivo consecuencias moi fondas sobre a sociedade, sobre a economía, sobre a evolución política de Galicia, ata o ponto de se converter no fenómeno social que de maneira universal e transversal máis ten influído ate o abrente do século XXI
en case todos os aspectos da vida colectiva do noso país. Ben, os observadores contemporáneos, antes, despois, no século XIX, no século XX, mesmo hoxe, debateron sobre as razóns últimas do éxodo. E o debate, en xeral, polarizábase alrededor de dous extremos. Un, o que representa esta imaxe ben coñecida de Castelao. É dicir, a emigración sería a resultante dunha ecuación entre poboación e recursos, entre salarios e niveis expectativas de gañancia entre un lugar e outro. O outro extremo é considerarse a emigración era unha sorte de febre que se espallaba en función da información de que se dispuña nun lugar determinado sobre as oportunidades de traballo e de promoción social existentes noutro punto do planeta, punto do planeta que en ese momento podía ser alcanzado a prezos razoables grazas aos medios técnicos disponibles. Este debate non fai máis que traducir un dilema clásico das ciencias sociais, o que divide a estrutura e a acción. Nun caso, considérase que a emigración é unha sorte de deus ex machina, un destino, un designio inexorable, que se impón a vontade dos individuos. Noutro extremo están quen consideran que os individuos dispoñen dunha marxe de liberdade, dunha capacidade de escolla ou de decisión dentro dun marco de racionalidade e de opcións máis ou menos limitadas para decidiren a súa marcha. Predecir a súa marcha de maneira individual ou, caso máis frecuente, de maneira colectiva, é dicir, o grupo familiar decidía por un. A casuística é complexa. Obviamente, as novas pesquisas sobre o tema migratorio, podemos dicir que Galiza neste senso é unha potencia en estudos migratorios, dende hai bastante tempo, alumean unha inxente diversidade de situacións. Con todo, pódense sinalar algunhas constantes. A primeira, que quen emigraban, é dicir, cando baixamos non a ver só as cifras, senón que baixamos a ver exactamente quen eran os que emigraban de cada freguesía, de cada poboación, vemos que quen emigraba non eran necesariamente os máis pobres. Pola contra, e por norma xeral, estaban sobre representados entre os emigrantes aqueles que tiñan unha maior formación en termos relativos. Cando falo de termos relativos, no ano 1900, en Campo Rapado, pois podía ser simplemente alfabetización, entre que fose un dominio pasivo da lectoescrita, e pertencían aos sectores menos desfavorecidos do campesiñado. É dicir, aqueles dos que a familia podía asumir a hipoteca de embarque ou a débeda para pagar a pasaxe. Eran, basicamente, homesós, polo menos ata os anos 20. Hai un libro precioso sobre emigración miñota que se chama Homesós, mulleres que parten, de Caroline Bredel. É o mesmo sistema, no caso galego. Cando Rosalía falaba das viúvas de vivos, estabas a referir ás mulleres que agardaban polos homes, polos pais, polos irmãos que estaban na emigración. Homes sós que nunha primeira fase emigraban normalmente a través de mecanismos microsociais, é dicir, non emigraban con pasaxes subsidiadas polos estados de destino, senón que emigraban financiando esa pasaxe polos seus propios medios ou polos medios de que dispuña a rede familiar, e que de poderen chamaban unha segunda fase a muller e os fillos de o saber canda eles, para despois, en moitos casos, retornaren. Porén, se xa había parentes emigrados con veciños ou establecidos nos puntos de destino que podían axudar nos custes da viaxe, ou cos papelames correspondentes, ou con ambas as dúas cousas, as oportunidades de partir para emigrantes de menos recursos de formación aumentaban. As cadeas migratorias, que como chamamos esta rede de microsociais, tiñan un funcionamento moitas veces peculiar, moitas veces turraban dos menos formados nunha segunda fase, podían ficar dormidas durante décadas e despois reactiváronse. Como dixen, eran homes sós e mulleres que agardan, mas a participación da muller foi aumentando a partir desa Primeira Guerra Mundial, nomeadamente no caso de emigración a destinos como o Río da Prata, Argentina, en menor medida Uruguai. Por qué? Porque se abre un nicho de actividade considerable que o servizo doméstico, igual que fora
Nova York para moitas alemanas e sobre todo irlandesas a fines do século XIX, vos aire xogo ese papel para moitas mulleres galegas, sobre todo a provincia de Pontevedra, ademais, entre 1920 e 21 e 1930 e tantos. Tense estimado que se no 1916 representaban as mulleres algo máis da quinta parte das saídas, o 22-27%, no 1931 pasaban a supor case a metade das saídas, un 47-41%, e ademais moitas veces eran mulleres que migraban soas ou que migraban en grupo. Os campesiños, que eran o 90% dos migrantes galegos ata os anos 70, por non dicir o 95%, os labregos tiñan algunha posibilidade de elixir dentro dunha gama limitada de posibilidades. E normalmente escollían a opción que lles permitía unha expectativa de mellora. Os termos desa mellora social eran relativos. Polo de agora é imposible estimarmos cantos triunfaron e cantos fracasaron, en parte porque triunfo e fracaso son conceitos moi dependentes da perspectiva dende a que se ollen e teñen a ver tamén con algo tan sinxelo como o horizonte de expectativas. Podemos afirmar que quen marcharon ata 1930 fixérono nun tanto por cento elevado coa intención de volver para investir o aforrado no lugar de orixe, para mellorar a explotación agraria ou para remozar a casa, por exemplo. Da mesma maneira, sabemos que é unha minoría se converteu en fachendosos indianos, ou americanos, ou brasileiros, ou habaneros. As denominacións eran moi variadas. Con todo, tamén podemos afirmar que a emigración non xerou un fracaso masivo. De o ter xerado, a xente non teria seguido emigrando. É así de simple. Unha ampla maioría dos que emigraron progresou abondo como para experimentar un incremento substancial do seu benestar. Que quería dicir isto? Dispor de ingresos suficientes para o resto da súa vida, facer unha vida digna para as expectativas de ascenso social dun labrego medio. Isto podía significar, por exemplo, establecerse por conta propia no lugar de destino, aforrar uns cartos cos que favorecer a sorte do grupo familiar no lugar de orixe, ou optar a un razoable ascenso social. Moitas veces significaba para moitos labregos deixar de man o traballo manual, deixar de man o traballo no campo. E devolveren, pois significaba mellorar a súa explotación agraria, deixar converterse en rendistas ou pseudo-rendistas, establecerense na vila ou na cidade, mercar algunha propiedade inmobiliaria, poñer unha tenda, un pequeno negocio. Mesmo se partimos da premisa de que a emigración constituía na maioría dos casos unha decisión, o certo é que esa se tomaba nun contexto, como xa dixen, de oportunidades limitadas, de expectativas borrosas, e a decisión, ademais, non sempre era individual, senón que era adoptada polo grupo familiar. Máis sabemos sobre como se tomaban esas decisións, máis sabemos que había un componente de, ímolo chamar así, familismo amoral. Eran os pais, moitas veces, os que decidían os fillo, o fillo maior de 16-17 anos tiña que marchar e mandar diñeiro ao cabo dun tempo e despois volver. Naturalmente, que a decisión se tomase así e que a historia comezase así non quería sempre dicir que o membro do grupo familiar ou membros do grupo familiar que se ausentaba non acabasen tomando as súas propias decisións. As redes sociais entrecruzábanse, todas as historias que coñecemos das películas de que os emigrantes de terceira clase logo se xuntaban entre eles, que establecían novos selos sociais, que por aí moitas veces había xente que marchaba casada e despois formaba unha nova familia na Argentina, ou en Uruguai, ou en Brasil, ou onde for. Todo isto pertencía, naturalmente, a evolución das cousas. Podemos construir, en todo caso, marco xeral de oportunidades e procesos macroestruturais que condicionaron, eu non diría que determinaron, pero sí que condicionaron, en boa medida, os individuos a emigrar. Eu resumiríaos en 5 apartados. En primeiro lugar, a existencia do que poderíamos denominar un malestar económico. Un malestar económico con base na insuficiencia, con base nas limitacións da expansión do sector secundario e terciario galego, cando menos até os anos 60 ou 70 do século XX, e nas limitacións das capacidades de crecemento da agricultura e da gandería tradicional, vale os avanzos registrados no primeiro terzo do século XX, en boa parte precisamente grazas á emigración.
Isto se empeza no século XIX, coa ruína, bueno, finais do século XVIII, realmente, comezos do XIX, coa ruína de algunhas industrias domésticas tradicionais, por exemplo, a ruína das industrias do liño ou do coiro. E son esas zonas, por exemplo, que o Val do Umia, as que a zona de Caldas de Reis, etc., son esas zonas, por exemplo, as que xa de maneira moi temperá, nos anos 60 ou século XIX, empezan a fornecer moitos emigrantes cara as Américas, como, en parte, recolleu Rosalía de Castro, que coñecía a zona. En segundo lugar, a existencia dunha tradición migratoria en varias rexións de Galicia dende, polo menos, os comezos da Idade Moderna. Ou, se se quere, un hábito extendido de mobilidade xeográfica. Moitas veces se parte da idea de que o mundo campesiño da Idade Moderna era un mundo estable, un mundo de comunidades nas que non se movía ninguén, e non é certo. A percepción do espazo, ademais, era moi variable segundo os sectores da comunidade campesiña. Había xente que pertencía a oficios itinerantes e que moitas veces se desprazaba por toda a península e mesmo alén. De entrada, podemos falar dunha mobilidade de curta distancia, do campo á cidade, que moitas veces servía aos individuos para acumular recursos, para daren o paso a migracións de alcance medio cara outros destinos da península ibérica e mesmo, de maneira máis limitada, máis alá dos Pireneos. Xa no século XVII, temos constancia do establecemento de galegos en variadas poboacións de Castela, así como de Portugal, desempeñando polo xeral oficios vencellados aos chanzos menos cualificados do setor terciario, dende criados ata augadores, pasando por moitos outros oficios. Por iso tamén a literatura popular, castelá e portuguesa, se fixo bastante eco, moitas veces de maneira burlesca, destes oficios, en parte porque eran visíveis, eran oficios que se desempeñaban na rúa. Tamén durante a Idade Moderna naceron ou se consolidaron correntes migratorias sazonais que unían aos determinados oficios, aos naturais, sobre todo os xornaleiros agrícolas, e non sempre, dun determinados lugares con outras zonas da península. E igualmente registramos nesta altura unha alta mobilidade intragalega e intrapeninsular de oficios itinerantes moi arraizados nas estrategias de reproducción dos grupos domésticos familiares en amplas zonas de Galicia. Os canteiros da Terra de Montes, por exemplo, os telleiros de Val do Dubra, afiadores e un longo etcétera. En menor medida tamén establecéronse colonias de comerciantes galegos, sobre todo en Cádiz, ou Cádiz, non? Como dicían eles, os cadiceños que retratou Rosalía de Castro tamén, e, seguinte etapa, América. Ainda que a porcentaxe oficial de galegos dentro do contingente migratorio hispánico cara ao novo continente foi moi reducida ata mediados do século XVIII, apenas un 5% de galegos, entre os, podemos dicir, os poboadores, os conquistadores, o certo é que, sobre todo en definido o século XVIII, tamén en parte grazas á inauguración de correos marítimos, de barcos con traxecto directo dende a Coruña e despois dende Vigo a América, dende mediados fines do século XVIII, os galegos comezaron a ser cada vez máis abondosos, sobre todo entre os peninsulares que estaban establecidos no río da Parata. Este, como ven aí, por exemplo, un mural que existe no chamado Pasaje Galicia de Bos Aires, un mural que representa o chamado Tercio de Gallegos nas invasións inglesas de Bos Aires en 1806. Bueno, se se fixan, hai un incluso que toca a gaita, bueno, algo semellante a unha gaita. Segundo os censos de Bos Aires, como digo, entre 1806 e 1810, os galegos representaban alrededor dun 30 ou 40% dos peninsulares inmigrantes que residían na cidade, porcentaxe que se mantivo no 1855 nun 39%. É dicir, hai claramente a porcentaxe de galegos entre os españóis peninsulares medrou considerablemente. A existencia desas cabezas de ponte permitía a circulación de información sobre as posibilidades laborais e sobre os niveis salariais nostros lugares. Primeiro nas zonas costeiras e urbanas. A formación chegaba primeiro á costa. Despois espallaba esas zonas do interior do país, a que o profesor José Carlos Moya ten chamado a febre migratoria, vese moi ben en Galicia como avanza, por exemplo, polos vales interiores da provincia de Pontevedra. En terceiro lugar,
a mellora nas condicións de transporte, sobre todo transporte marítimo, así como o considerable abaratamento dos prezos e da duración das pasaxes transatlánticas, nomeadamente a partir da introdución do vapor dende a década de 1870, a súa generalización xa na década de 1880. Teamos en conta, eu sempre explico isto aos meus estudantes, a viaxe da Coruña a Habana duraba 7 días. Pois aí era a Coruña, 7 días estaba na Habana. Cando un militar de Ferrol chamado Nicolás Franco levou o seu fillo á Academia Militar de Toledo, investiu 5 días na viaxe para chegar de Ferrol a Toledo. Ese fillo chamase Francisco, como é sabido. Podía telo mandado a Habana, verdad, pero bueno. Iso complementábase coa difusión capilar da información e propaganda migratoria, fomentada moitas veces polas compañías transatlánticas. Aquí, por exemplo, esta propaganda da Hamburger America Line, que aquí era a compañía hamburguesa sudamericana. O seu axente en Vigo, Gustavo Krukenberg, como saben, pai da recentemente falecida poetisa María do Carmo Krukenberg. Gustavo Krukenberg era dunha familia galaico, bueno, mexicano xermana, e, por certo, un dos primeiros nazis na Península Ibérica. Non só fomentada polas compañías transatlánticas, tamén por algúns gobernos latinoamericanos como o brasileiro, que ofrecían pasaxes pagas para os emigrantes que decidisen ir establecerse no novo país. Pero eso sí, no caso brasileiro, a condición era que os emigrantes traballasen por un tempo en condicións bastante dependentes, como dice, de casa esclavitude, nas facendas do café. Razón pola cal, curiosamente, os reclutadores, os ganchos, ou os gaxadores brasileiros, o servizo do goberno brasileiro, en Galicia tiñan moi pouco éxito, solamente tiñan certo suceso en algunhas zonas interiores da provincia de Ourense que emigraran pouco cara a América. Onde tiñan suceso era en Andalucía, en Murcia, en zonas onde abundaban os xornaleiros sen ninguna capacidade de autofinanciar en a pasaxe. A rede de axentes de migración, que moitas veces se compuña de antigos emigrantes que tiñan unha tenda, os chamados ganchos, os reclutadores, man de obra, xogou igualmente un papel adicional. Agora, eu creo que moitas veces foron, a súa importancia foi sobreavaliada polos observadores. En cuarto lugar, a incidencia conxuntural de factores de expulsión de natureza sociopolítica, que moitas veces interviñan de xeito decisivo na decisión de emigrar. Aqueles podían ser de tipo legal ou directamente político, sobre todo o ancello por fuxir dun servizo militar clasista e discriminatorio no tempo da Guerra de África, no longo tempo das Guerras de África, entre 1907 e 1927, hai un pico moi claro que entre 1919 e 1923-24, desastre de anual, Barranco del Lobo, etc., cantas porcentaxes de mozos prófugos e fuxidos en América se dispararon en moitos concellos do país. Probabelmente non sempre era unha fuxida directa ao servizo militar, pero a posibilidade de evitalo influía sobre todo a hora de adiantar a decisión de emigrar, son cada vez mozos máis novos os que emigran, nomeadamente xerando ademais un efecto en cadea. Como todos sabemos, o sistema de quintas coincidía, establecía cupos por concellos. Se había 100 mozos tallados, pois sabíase que 20 tiñan que ir a guerra, pero se dos 100 só quedaban 70, pois resulta que a posibilidade de ir para os 70 que ficaban incrementábase. Xa non era un de cada 5, senón un de cada 3, de cada 3,5. Por tanto, isto xeraba unha sorte de reacción en cadea. E non é baladí que cando se proclama a Segunda República Española, o primeiro, unha das primeiras, dos primeiros pedimentos que chegan ás sociedades galegas de América, precisamente que haxe unha amnistía xeral para prófugos, porque moitos querían volver a visitar a familia e que non nos obrigasen a ir a unha cadea militar. En quinto lugar, compre ter en conta o feito de que a aventura de emigración era, na maioría dos casos, relativa. A presenza de cabezas de ponte en outros puntos da península, da América, máis tarde da Europa, contribuíra a crear un mesto tecido de redes microsociais que conectaban non xa Galicia con América, ou con Lisboa, ou con Porto, senón que conectaban, pois poño por caso, a Guarda e Cedeira con Porto Rico, que conectaban
a freguesía, bueno, ni siquiera una freguesía, una aldea, Chaguazós, una mezquita con Santiago de Chile, o que conectaban Ponte Caldelas con Bahía, o que conectaban, poníamos por caso, a Veneso, aquí al lado, en Bueu, con, no es Veneso, ¿cómo se llama? Beluso, gracias. Beluso, ¿no? Veneso está en Porto do Son. Beluso con los Estados Unidos. Los de Bueu van a, sobre todo, a Argentina. Los de Beluso, en troques, van a los Estados Unidos. Esas redes fornecían información sobre las posibilidades de trabajo y salarios en un lugar de destino, turraban de otros emigrantes para fornecer de mano de obra barata y de confianza, y por tanto dócil, que no todo era altruismo. Es decir, aquí hay una estrategia de reproducción social muy clara. O propietario de una tienda, o do que típico almacén galego en Buenos Aires en 1920, llamaba canda él a parentes, a convecinos, por una razón, porque lle garantían docilidad. Debíanlle un favor, podíaos explotar y misericordiamente, trabajando 6 o a veces 7 días a semana, durmiendo en otras tiendas o a veces en los propios mostradores, y después de 15 años facíanos socios. Pero era eso. Eso era mucho más seguro que no contratar a gente del interior argentino que o mellor se sindicaba y protestaba. Es decir, muchas veces las redes microsociales eran gallolas, las que era difícil salir. Esto vémoslo sobre todo en la correspondencia de los emigrantes. Hay muchas veces en que los emigrantes que fueron a trabajar canda un tío que les pagara pasaje, tío que no conocían o que sinceramente vieran una vez o dos en una foto, después que llaman a sus padres de que cómo yo puedo decir, o tío, por favor, que me deis a ir los domingos a tarde. Es decir, que me deis a dar una vuelta, ¿no? En todo caso, fornecíase de mano de obra los negocios, los nichos de trabajo de los emigrantes a través de elos, la activación de elos familiares, parentais o de veciñanza. Esto creaba una suerte de, sobre todo en determinadas zonas de América, creaba una suerte de mercados de trabajo protegidos. Íase un lugar donde se posuían algunas referencias. En Dalí, que las variaciones de los puntos de destino en diversas parroquias, en diversas freguesías, tuviesen moito a ver coas variacións na transmisión de información e tamén as continuidades e as discontinuidades. Podemos ver, por exemplo, moitas destas continuidades apreciábanse despois de moitos anos. Por que en Santa Comba ían a Río de Xaneiro? Decido, por que había unha tradición de emigrantes, sobre todo de oficios itinerantes, telleiros, que de Santa Comba ían ao Porto e a Lisboa, e dali dan o salto ao Río de Xaneiro. No? En troques, os da Baña, que están ao lado, non van ao Río de Xaneiro, solamente xente algunhas parroquias limítrofes. As especializacións laborais por lugares de destino e zonas de orixe explicábase tamén en función da preeminencia deses mecanismos. E aquí podemos ter de todo. Por exemplo, xa que falábamos antes de Castelao, Castelao se fixo moitas fotos cos directivos da Sociedade Hijos de Rianxo de Buenos Aires, en su momento mandarelles un cadro, sendo novo, o que non sempre se sabe era que a maioría dos directivos cos que se facía as fotos Castelao traballaban na vida civil de carceleiros. Hai unha, por alguna razón, que aínda descoñezo, seguramente porque un pioneiro se empregou aí e empezou a chamar por parentes, boa parte, non todos, pero unha parte dos rianxeiros en Buenos Aires traballaban nos cárceres municipais da cidade de Buenos Aires, un cárcere que, por exemplo, está no bairro de San Telmo. Ben, todo isto obríganos a relativizar a doente literatura contemporánea. A emigración tivo custes persoais e familiares, pero tamén foi, en boa parte dos casos, unha aventura con rede e, ademais, cunha posibilidade de refugio, modesto, pero seguro, en caso de fracaso, como era a volta a aldea e a explotación agraria familiar, como a que algúns chaman americano da maleta auga, ¿no? É dicir, os que sempre dicía, volvo sen nada porque me cae unha maleta auga, que era onde traía o diñeiro, ¿no? Dentro dese cadro xeral, as persoas concretas, os grupos familiares concretos, decidían encetar aventura ou non. Os documentos persoais, que o que nos dan a voz dos propios emigrantes, ou cando menos dun sector máis amplo deles, constitúen ese aspecto unha xanela para ollarmos devagar cales foron os motivos determinantes da súa escolla. Agora, a pregunta moitas veces tópica é cantos triunfaron, cantos fracasaron? É imposible de contestar. Podemos dicir
que unha minoría experimentou un grande suceso, unha ampla maioría experimentou un certo ascenso social, unha certa estabilización, e tamén un sector moi significativo fracasou. Ben, a etapa de emigración masiva dos galegos cara o novo continente comezou realmente a meados do século XIX e acadou un máximo entre 1880 e 1920. En ese período, como xa afirmei, non menos dun 1,5 millóns de galegos e galegas atravesou o Atlántico. Na América, a inserción social dos inmigrantes concretouse de xeito preferente, aínda que non exclusivo, no sector dos servizos urbanos, en postos de baixa e media cualificación. Non faltaron colonos galegos en zonas rurais arxentinas, por exemplo, as dúas primeiras familias que se establecen en El Calafate, que quizáis algúnes se xa coñecido como enclave turístico, o Pedos Glaciares. As dúas primeiras familias foron galegas, pero non as que seguiron. Despois que viñeron foron case todos italianos. Houbos, pero a súa proporción sempre foi reducida dentro do total de españoles radicados. Tampouco non estiveron ausentes como braceiros nas facendas brasileiras do café, pero a proporción de andaluces era moitísimo maior. O mesmo se pode afirmar dos mariñeiros galegos dos portos a costa leste dos Estados Unidos ou dos obreiros dos frigoríficos, é dicir, dos matadoiros industriais da Avellaneda, no sur da cidade de Buenos Aires, ou das docas de Santos, da cidade portuaria de Santos. Pero se en algo deixou o seu carimbo inmigrante galego e tamén nos imaginarios das propias sociedades de recepción, lembremos o Manolito de Mafalda, que é a caricatura típica do galego na sociedade arxentina, e máis aínda as dúas ou tres viñetas nas que sei o seu pai, o propietario da tenda Manolos, se en algo deixou o seu carimbo foi na súa ocupación nos servizos e no pequeno comercio minorista urbano e semiurbano. Pois maioritariamente urbanos eran os inmigrantes galegos. E ese carácter urbano impregnou o tipo de ocupacións asociadas aos galegos no imaginario popular dos países de acollida. A comezos do século XX, os galegos constituían lexión entre os dependentes de comercio e propietarios de comercio minorista de Buenos Aires e Montevideo, o mesmo que en Habana. Mais, o aumento do número de inmigrantes tamén permitiu unha maior diversificación do seu espectro ocupacional. É dicir, aquí podría citar moitos exemplos, pero a imaxe característica do galego sempre é esa, é dicir, o propietario dun bar. Por que os emigrantes galegos se empregaron preferentemente nos servizos urbanos en eses ramos de actividade, sinalados como característicos? E máis, por que tendían a instalarse nas cidades cando eran campesiños de orixe, eran labregos de formación? Isto que explica tamén parte dos prexuízos negativos, por exemplo, a opinión pública arxentina contra os galegos. Estes tipos son inmigrantes, son campesiños, e na vez de ir colonizar o interior, que nos fai falla, que non temos xente que vai ao interior, na vez de ser en vos pastores, vos gandeiros, vos estancieiros, como son os vascos, como son os italianos do norte, como son os friulanos, como son os alemáns, porque estes tipos fican as cidades. Estos arxentinos parecíalles incomprensible. Bueno, non é que temos unha explicación aínda moi requintada, pero creo que interveñen varios factores. Primeiro, o momento de chegada, é dicir, hai nichos laborais que están máis libres que outros, segundo, van chegando os emigrantes. E cando chegan os galegos, os italianos xa ocuparon moitos, sobre todo os italianos, tamén hai outros, xa ocuparon moitos deses nichos, ou no caso cubanos, asturianos, no caso brasileiros, son varias nacionalidades. Tamén o feito de que os galegos concibían a súa emigración, na súa grande maioría, polo menos en proxecto, como unha estrategia temporal e non definitiva. É dicir, a posibilidade de retorno adoitaba estar presente. Entón, era moito máis lógico tentar a ascensión social no medio urbano. Investir no medio rural implicaba, investir en propiedade sempre implica vontade de permanencia, ou maior vontade de permanencia, máis fácil desfacerse dunha sombreirería do que unha estancia. De feito, algunhas estimacións apontan a que, cando menos, máis da metade dos galegos voltaron a Galicia, nunha ou varias ocasións,
entre 1880 e 1930, cun máximo de retornos na segunda década do 20. Computar os retornos é ainda máis complicado que computar os emigrantes, porque a gas que teñamos, en algúns casos concretos, a escala local, temos podido abordar, temos podido comparar o stock dos que están fora e o stock dos que volven, na maior parte dos casos é case imposible. Pero temos estimacións que apuntan a que as taxas de retorno antes da Guerra Civil, despois muda bastante a cousa, antes da Guerra Civil son entre un terzo e ás veces case a metade. É dicir, moitas veces eran case máis os galegos retornados que estiveran fora que os que ficaron fora. Foi a emigración, sobre todo a emigración clásica, foi unha revolta, foi unha renuncia a revolta, como escribiu nun ensaio xa moito tempo Xosé Manuel Beiras. Foi un símbolo do fracaso colectivo de Galicia como comunidade, como nación. Foi un fracaso, digamos, das potencialidades de Galicia como povo e, polo tanto, unha expresión do seu subdesenvolvemento. Ben, esta é unha visión clásica que se ten defendido de moitos puntos de vista, que eu creo que xoga, ademais, cunha hipótese contrafactual, é dicir, teríano sido moito mellor de non ter habido emigración, pero que moitas veces non ten en conta o que realmente aconteceu. Non podemos saber o que teria pasado se, pero sí que podemos tentar medir cal foi o efecto das migracións. E o certo é que, do ponto de vista do seu influxo social, político e económico, a emigración tivo moitas contrapartidas. Do ponto de vista económico, as remesas, que foron, sobre todo, moi repartidas no tempo e que se canalizaron de maneira moi diversificada, non estou aquí a falar só, digamos, das que acabaron en grandes fortunas especulativas, etc., que tamén as houbo, o certo é que contribuíron a fixar a pequena propiedade no campo galego no primeiro terzo do século XX. É dicir, a abolición dos foros, a redención dos foros, a fin dos foros, en definitiva, é en parte posible polos recursos que xerou a emigración. Do mesmo xeito, aínda que non houbo grandes capitáns de industria que volveron de emigración e sementaron o país, pois como se pedía a comezo do século XX, de industrias eléctricas, de liñas de autobús ou de infraestructuras, o que sí que é certo é que detrás de boa parte das iniciativas modernizadoras na Galicia do primeiro terzo do século XX, detrás delas case sempre están capitais americanos e case sempre está a achega non só de remesas materiais, senón, sobre todo, de remesas inmateriais de migración. Os movimentos sociopolíticos máis innovadores, renovadores e modernizadores da Galiza do primeiro terzo do século XX, isto é, o movimento agrarista, en as súas diversas facetas, dunha banda, movimento obreiro, o movimento galeguista, tamén moitos republicanismos de base local, non se poden explicar, polo menos en parte, sen as achegas que forneceu ou que forneceron os emigrantes, tanto no nivel familiar, individual, pero tamén como proxectos colectivos. É dicir, entre finais do século XIX e os anos 30, xurdiu unha auténtica sociedade civil paralela, sobre todo nas cidades de Buenos Aires, a Habana, en menor medida Montevideo. Un artellamento en moi diversas sociedades de axuda mutua, recreativas e de instrucción, que dunha banda deu lugar a grandes asociacións ou sociedades mutualistas, Centro Galego de Habana, Centro Galego de Buenos Aires, Casa de Galicia e Montevideo, son os casos máis evidentes, pero que tamén de outra banda se expresou en máis de medio centenar, por exemplo, de pequenas sociedades que adoitamos chamar microterritoriais, que tomaban como base a freguesía, o concello, a comarca. Case un terzo delas tomaban como base de acción a parroquia, los hijos de la parroquia de, los hijos del lugar de no sé dónde. E que non só dotaron de escolas boa parte de Galicia, calcúlase que alrededor de 250 escolas foron financiadas polos americanos, senón que tamén financiaron obras públicas, financiaron
periódicos, financiaron iniciativas anticaciquís, financiaron traídas de augas, financiaron obras públicas, financiaron casas do povo, ou unha sorte casas do povo, locais de sindicatos agrarios, e un longo, etc. Ese modelo de articulación, de artellamento societario dos galegos en América, moitas veces era visto dende Galicia cunha sorte, dunha banda con certa envexa, é dicir, pero por outra banda, ou de outra banda, con certa autosatisfacción, porque viña a expresar, olla do que somos que os galegos cando non temos un Estado que non nos deixa facer, o que realmente podemos facer. Moitas veces é certo, boa parte destas sociedades foron moi idealizadas de Galicia. Non? Canto máis se sabe delas, eu teño pasado moitas horas vendo actas de xuntas directivas, asembleas e epistolarios destas sociedades, sobre todo en Bos Aires, hai moitas historias de ruindades persoais, de quítate ti que me poño eu, que se non estou de acordo, entón voume cos da miña parroquia e monto outra sociedade, etc. etc. Bueno, disto hai, obviamente, moitísimo, pero tamén hai un certo un proxecto detrás, un proxecto de construción da sociedade civil en Galicia, un proxecto de emancipación, moitas veces de límites moi borrosos, pero que pasaba precisamente por educación cívica, pasaba por, en algúns casos, por reforzar, por un reforzo de identidade colectiva de Galicia, noutros casos pasaba por un certo ancello de emancipación social, moito máis pensados, neste caso, para un entorno rural que para un entorno urbano. Pensabas en emancipación do labrego máis que en emancipación do traballador urbano. Non só isto, senón que nas colectividades galegas de América xurdiu o que podemos chamar unha ilustración galega paralela. É dicir, boa parte das iniciativas para revaloración do idioma, da cultura de Galicia, boa parte das iniciativas para o que deron lugar o movimento galeguista, recibieron un apoio substancial dende América. Non dende os galegos en particular, senón de determinados grupos organizados que se movían arredor precisamente das sociedades de instrucción, que producían a súa propia prensa, a súa propia literatura, moitas veces non debidamente considerada, do meu punto de vista, nas historias de literatura galega uso. Eran moitas veces, de acordo, argumentos chocalleiros, eran moitas veces un tipo de literatura que podemos chamar popular, ou se queren vostedes populacheira, moi estilo Xantas Bolas, pero noutros casos, tamén o modelo de lingua que utilizaban, tiña moitos máis elementos da cultura popular e menos elementos de elaboración, de alta elaboración ideolóxica do que dos galeguistas, e tiñan unha certa capacidade de impregnación. Por exemplo, autores, hai varios, un monte de autores teatrais en Bos Aires, prácticamente descoñecidos, porque sempre empezamos a contar a partir de tacholas, pero houve toda unha prehistoria detrás, como podían ser, por exemplo, os da obra teatral de aquí de Hijos de Silleda, que en 1912. Esa ilustración galega, en parte, estaba nutrida, ademais, por expatriados. Onde que moitas veces os actuais dirixentes das sociedades galegas de América que teñen certa historia ou ignoran completamente, na orixe de moita destas asociacións estaban expatriados republicanos federais de 1873-74, xente que tivera, como Baldo Álvarez Insua, Castro López, xente que tivera contacto con movimento regionalista e despois con movimento galeguista, que en outros casos se expatriaran ou foran desterrados por actividades anticaciquís, por exemplo, o fundador do Centro de Protección Agrícola de Salceda de Caselas, en Bos Aires, ou o fundador da Casa de Galicia, Montevideo, que era de aquí de Bayona, o José María Barreiro. Hai varias camadas, digamos, neses activistas políticos que uniron esforzos xunto coas elites do ascenso económico precisamente para crearen unha sociedade civil paralela nalgúns pontos da América. O que despois Castelao, que tiña unhas opinións moi duras, verbo de emigración, verbo dos retornados e dos emigrantes, Castelao, no 1940, fica fascinado precisamente perante eses colectivos societarios e pasa a chamalos Galiza Ideal.
Castelao, sobre todo, antes vira a fachenda dos habaneiros e non vira tanto, por exemplo, este tipo de iniciativas, non as, o Sindicato Agrario de Cristiñade, poño por caso. Ben, nas orixes do momento galeguista, polo demais, a impronta, o carimbo das, de América está moi claro, aínda que o momento galeguista non nace, non se teoriza fora de Galicia, senón dentro de Galicia, pero recebe un impulso fundamental precisamente de migración, impulso financeiro, en algúns casos, en outros casos políticos, ou a emigración fornece experiencias para toda unha camada de líderes, entre os fundadores das irmandades, un Antón Villarponte, por exemplo, non se explica sen a seu período de actividade xornalística e publicística en Cuba. Hai un exilio galego tamén, é dicir, había exilios ou expatriados galegos antes do exilio de 1936, tamén hai exilados galegos. Non só os exilados que todos escutamos, oímos coñecer. A todo agora pudimos contabilizar entre 3 e 4 mil exilados galegos. Aí nos de moi variada condición. Son relativamente poucos en relación con outros territorios da península. E isto en parte se explica porque en Galicia apenas hai guerra civil. Hai resistencia contra o golpe. Dúas semanas todo o país cae en maos dos faciosos. E Galicia está onde está. É dicir, hai illada nun recanto da Península Ibérica co Portugal salazarista o sur. Hai, sen embargo, bastantes exilados galegos que saen directamente por mar ou que conseguen pasar a Portugal. De aí tamén a esa clara sobrerepresentación das zonas de costa ou dos lugares fronteirizos coa España republicana. Os exilados galegos, en parte, as características peculiares do exilio galego en parte teñen a ver precisamente co pasado migratorio. Os exilados galegos fican bastante pouco en Francia. É dicir, o destino característico dos exilados españois, os campos de refugiados no sur de Francia, e despois, boa parte deles, facen a guerra en Europa. Entro que xa son moitos os galegos que, tanto durante a Guerra Civil como inmediatamente despois, se encamiñan cara a América. Por que se encamiñan cara a América? Primeiro, por razóns históricas que redimensionaban a distancias xeográficas, é dicir, case todos os exilados galegos tiñan algún tipo de conexións de elos con América e, por tanto, denantes ou despois púñanos en funcionamento. E isto vese moi ben precisamente cando volvemos a redes migratorias redente minoritarias. É dicir, os dous exilados republicanos que hai na Peroxa son dous carabineiros da República, permanecen fideis á República, onde acaban os seus días? Pois onde estaban os seus convecinos da Peroxa, isto é, en Santiago de Chile. E o único que hai da mezquita, bueno, por lo menos que podemos ver, localizar, pois acaba tamén en Chile. Aí non só se trata desas redes microsociais, senón que en América hai unha parte importante das colectividades galegas que se moviliza activamente en prol da República. O caso da Federación de Sociedades Galegas de Buenos Aires é un bo exemplo, pero crean a Central Gallega de Ayuda aos Refugiados, pero tamén o caso do Frente Popular Antifascista Galego de Nova York. Recadan cartos que despois serven precisamente para levar exilados cara a América. Non só se trata aquí do caso de Castelao, de Basilio Álvarez, Suárez Picallo, son relativamente coñecidos, bueno, Suárez Picallo segue un camiño máis tortuoso, digamos, pero tamén moitos casos menos coñecidos. Ramón Mariño Méndez, alcalde de Salvaterra de Miño, 1936, do PSOE, era un retornado de migración e a Unión Progresista Salvaterra de Miño de Buenos Aires sabe que está agachado en Portugal e manda os cartos e os papéis para que poida irse a Buenos Aires. A Odisea de Antón Alonso Ríos tamén resume bastante ben digamos este recurso a redes de diferente tipo, pero que tamén mostra como o exilio e migración, no caso galego, estaban fondamente interrelacionados. Por iso tamén os exilados galegos en América teñen un perfil social tendencialmente baixo ou medio baixo en relación co conxunto dos exilados republicanos españois.
Volve a haber emigración despois da Guerra Civil. A Lei de Emigración de 1924 restaurase en marzo de 1946. Aí retómanse moitas das cadeas migratorias que ficarán dormidas durante case unha xeración, en algúns casos, de 1930 a 1946. Moitas foron revivecidas, outras foron creadas ex novo polos exilados republicanos, por exemplo, por poñerlles dous casos, a colectividade galega en Venezuela créana sobre todo exilados. Nomeadamente, un personaxe chamado Silvio Santiago. Había algúns galegos remigrados dende Cuba nos anos 30, pero son exilados os que crean as primeiras entidades. O Lar Gallego, despois a Hermandad Gallega. E despois chegan, moitas veces inauguran cadeas migratorias que levan os emigrantes. Ou os Fisterrán, sobre todo a xente de Carnota, Corcubión, que foron como emigrantes como pescadores a Perú nos anos 50 e 60. A orixe son dous irmãos de Carnota que fuxiran nun vou cara a Francia, bueno, fuxiran catro irmãos, despois reintegráronse no exército republicano, fixeron a guerra no exército popular da República, 1939 están en Argelès-sur-Mer, dous deles hai diñeiro dende América para que dous deles poidan ir nun barco a Buenos Aires, os outros dous fican a Francia, teñan mala sorte de que acaban en Mauthausen, deportados en Mauthausen, entroques estes outros dous están en Buenos Aires, e resulta que outro de Carnota, que estaba en Río Gallegos, Patagonia, chamado Benigno Lago Estévez, un dos máximos contribuintes ao exército de Franco en Río Gallegos, enteirase que están estes dous irmãos, que eran, ademais, da CNT, é dicir, anarquistas, sabe que son pescadores que coñecen arte da pesca, e Benigno Lago Estévez, chamos canda el, e despois levaos a Perú porque se enteira, ten negocios en Perú, e enteirase de que ali estáse abrindo un forte mercado para o peixe, e os peruanos daquela non sabían pescar. É dicir, o ceviche é algo relativamente recente. Quen lles ensina a pescar son galegos de Carnota. Pero é unha consunción, se que vostedes feliz, é bastante curiosa entre exilados e emigrantes. Don Benigno Lago non é que fose anarquista, obviamente, pero fiábase deles porque eran de Carnota. As orixes sociais dos emigrantes de posguerra seguen a ser semellantes, sobre todo de orixe rural. Moitos xa levaba unha certa formación, formal ou informal, xa prácticamente todos son están alfabetizados, moitos deles aprenderon certas habilidades no exército español, porque o que sí que é a emigración de posguerra, a diferenza da de anteguerra, o sí que está, é moito máis controlada polo Estado. É dicir, non só polo Estado, senón polas comisións católicas de emigración. A Igrexa Católica, con anterioridade a 1936, estaba fondamente preocupada polo feito de que os emigrantes galegos se descatolizaban, se descristianizaban rapidamente en América. Decide, por tanto, tomar cartas no asunto. Os emigrantes que se foron despois de 1946, os varóns, tiñan que levar cumprido o servizo militar. Era condición sine qua non. Xa non temos prófugos, non temos exilados, xa non hai clandestinos que se van por Portugal. É dicir, iso tamén explica unha cousa, que como muda o perfil dirixente das colectividades galegas, polo menos sería a miña hipótese, durante os anos 60 e 70, porque moitos deles son fillos da fame, pero son fillos tamén do adoutrinamento franquista. E chegan moitas veces a colectividades onde teñen a maioría, os persoaxes, como os desta foto, o Congreso de Migración Galega en 1956, que veñen da anteguerra, que teñen outra socialización, eles consideran que a perspectiva de moitos novos inmigrantes eran os caciques que controlaban as sociedades e non lles deixaban poñer a bandeira bicolor nas sociedades. Bueno, estou simplificando, pero isto tamén explica moitas das cousas que viñeron despois. Explícao, aínda que tamén hai unha porcentaxe significativa de emigrantes de posguerra que se van legalmente como emigrantes, pero teñen motivación sociopolítica, sobre todo experimentan un descontente máis ou menos difuso, máis ou menos concreto, coa situación política. Ben, entre o 46 e o 60, case 300.000 galegos se foron,
eran casi a metade dos españois que emigraran ao Novo Mundo, mudan os destinos, Argentina mantén a súa importancia até os anos 60, Cuba case desaparece, de maneira definitiva xa nos anos 50, en troques ascenden novos destinos, que sempre, Brasil, que sempre estivera ali, pero que agora vai ser moito máis importante, sobre todo para provincias como Pontevedra, e igualmente Venezuela, que empeza a ser un destino sobranceiro dos emigrantes galegos, sobre todo da Galiza do Sur, a partir de 1954, cadrando co boom petrolífero. Os nichos laborais que ocupan os galegos son semellantes, aínda que agora tamén cada vez máis galegos se empregan, digamos, como obreiros na industria, e sobre todo as mulleres galegas deixan ou ben traballan na casa, especialmente formas de traballo doméstico remunerado, ou ben traballan na industria. E os retornos agora son moito menos significativos. É dicir, os emigrantes galegos que se foron nos anos 40, 50, comezo dos 60, na maior parte dos casos, retornan para non volver. E non somente, obviamente, estamos a falar de América. Agora aparece un novo destino, que é Europa. Antes de 1936, a presenza galega nas emigracións españolas a Europa é testemunhal. Temos, por exemplo, hai algúns en París, no norte de París, pero son sempre unha porcentaxe moi reducida, case todos ourensáns, que previamente pasaran por Madrid, ou algúns no interior de Lugo, que previamente emigraran a Madrid, por exemplo, de Monterroso, que eran panadeiros en Madrid, ou Castro Verde, e despois reemigraban cara a destinos europeus. Trátase agora, dentro de finais dos anos 50, non só de migración intrapeninsular, Madrid, Barcelona, o País Vasco gañan cada vez máis presenza, son sobre todo destinos europeus, nomeadamente Suiza, Alemanha, Francia, Gran Bretaña, Países Baixos, Bélxica. Estamos a falar aquí duns 230.000 galegos e galegas, alta porcentaxe de mulleres, bastantes grupos familiares, e se empregan sobre todo, ainda que hai bastantes variacións segundo os países, na industria. É dicir, os galegos que se van a Europa van sobre todo a traballar como traballadores industriais de pouca ou baixa, de baixa ou media cualificación. Trátase, ademais, dunha emigración que nun principio está bastante controlada por acordos bilaterais, é dicir, co produto de acordos bilaterais entre España e os diversos estados europeos, que teñen un déficit de mão de obra produto da Segunda Guerra Mundial e que tentan paliar como mão de obra do sur de Europa e tamén en parte de Yugoslavia. É unha emigración que produce menos desarraizamento co país de orixe, as idas e vindas son moito máis frecuentes, as comunicacións tamén, moitas veces deixábase a muller ou cando menos se deixaban os fillos a cargo dos avós, era un modelo moi típico de emigración a Suiza. E unha emigración que se caracterizou por maiores dificultades, sen embargo, de integración social nos países de acollida, porque as barreiras lingüísticas e culturais eran moitísimo maiores. E, en fin, unha emigración con altas porcentaxes, igualmente de retorno, sobre todo nos anos 70 e 80. E, aínda que comezou como unha emigración moi controlada polo Estado, moi rapidamente as redes sociais estableceron a súa propia lógica. É dicir, fábricas enteiras en cantóns suizos empezaron a ter traballadores que viñan todos de dúas, tres parroquias colindantes. Hai que dicir que algunhas destas redes migratorias existiron ata aí ben pouco, non? O persoal de terra do aeroporto de Zúrich, por exemplo. Eran boa parte deles galegos, sobre todo a zona de Barcala, do Barcala, de zonas aldeas da Baña, por exemplo, que traballaban tres semanas seguidas ou 4 semanas seguidas, logo collían 10 días de vacacións, naturalmente que facían os 10 días de vacacións, pois ian aldeas a echar patacas. Non? E os suizos encantados da vida, con estes tipos que non entendían, non? Gañaban cartos, vivían, compartillaban piso entre eles, non? E despois marcaban un par de pisos en Santiago e alugaban a estudantes. Digamos, este é un modelo moi típico anos 70, 80. Non? E hai outros destinos minoritarios,
proponerles un caso, no Canadá, a final de los años 50, como los 60, en operación, se echa una operación bisonte que leva a varias familias españolas, sobre todo galegas, nomeadamente Canadá francófono, y que después crean una comunidad que se nutre después con galegos que reemigran desde Venezuela o Australia. Bien, Galicia, con esto, se tengo 5 minutos, acabo, ¿no? 2 minutos. Vale. Con esto, naturalmente, llegamos a época actual, que resulta que Galicia, desde no século XXI, convértese en una sociedad de inmigración. Pero convértese en una sociedad de inmigración que, al mismo tiempo, sigue a verse a sí misma como una sociedad de emigración, en la que conviven, además, yo pienso que esto es una peculiaridad, no solo de Galicia, pero también de otras zonas del sur de Europa, pero que sí marca una diferencia sustancial al respecto de buena parte de España. Es una sociedad de inmigración, de inmigración, pero no tanto, en la que conviven también muchos trazos de las migraciones clásicas, ainda que no tanto, en nuevas formas de movilidad, o si quieren ustedes, de fuga de cerebros. Es decir, de una banda sigue a ver algunas de las cadenas migratorias que fueron forzadas en el tiempo de migración masiva a América. Por ejemplo, los galegos en México son probablemente el mejor ejemplo, los galegos de avión. Pero también, por ejemplo, zonas de Barbanza donde gente nova y no tan nova sigue a ir a hacer la tempada a Nueva York. Por ejemplo, es que algunas de las empresas que se dedican a limpar os rañaceos da xente que está ali arriba, pois son xente de Porto do Son, poñolles por caso. Traballan ali 3 meses, obviamente son xente que non ten vértice, traballan ali 3 meses ou 4, despois pasan un inverno en Galicia. O inverno en Nova York non é para andar por aí colgado polos tellados. Esas redes que queren existir. Se vostedes visitan a Casa de Galicia de Nova York, pois estiven aí 2 meses, hai un perfecto escalonamento de idades. Por tanto, son zonas nas que se segue a falar, son institucións nas que se segue a falar galego, na que o bar parece un bar de aquí, se un vai un bar argentino, está varado no tempo. Non é, xa non é un bar galego. E aún lle fan un pulpo, máis ou menos sabe a pulpo. Se lle fan un pulpo nunha sociedade argentina, aconsello lles que pidan algo de carne, porque se esqueceron de facelo. Son... Iso coexistiu cunha fuga de cerebros, ou que podemos chamar non exactamente fuga de cerebros, senón cun claro excedente de xente moza que xa dende os anos 90 non atopaba, digamos, un nicho, un oco laboral, digamos, en Galicia, e que por exemplo, a provincia de Ourense fornecía opositores a correos, a funcionarios de prisións, etc., a boa parte do Estado. O grande negocio en Ourense nos anos 80 e 90 era poñer academias para preparar oposicións. Ás veces eran buses enteiros os que saían. E iso combinouse, xa neste século, coa fuga de cerebros, acentuada pola crise económica, pola grande depresión, dende o ano 2007. Pero Galicia segue a imaginarse, os medios, en boa medida, segue a imaginarse ainda como unha sociedade de migración, e moitas veces tendemos a interpretar o presente con lentes do pasado. Téndese a ver, por exemplo, a migración de hoxe como unha repetición de migración de tempos anteriores, cando ten un carácter, do meu punto de vista, bastante máis híbrido. E ao mesmo tempo, a inmigración que temos en Galicia, aí vemos, por exemplo, onde están concentrados os inmigrantes, ano 2007, unha inmigración cun perfil bastante diferente do que é o perfil característico español. Que é o que hai en Galicia, sobre todo? En primeiro lugar, portugueses, argentinos, brasileiros, seguen, e venezuelanos. Claro, portugueses, está claro, é unha inmigración unha continuidade de bellas inmigracións de fronteira. Sempre houve inmigración portuguesa en Galicia. Coñecémola ainda bastante pouco. Pero boa parte do proletariado, por exemplo, do Ourense, era de orixe portugués. As obras do Camiño de Ferro, anos 20, 30, etc.
Moitas veces os postos que deixamos que se marchaban eran cubertos con inmigrantes, non só cualificados, Arsenal de Ferrol xa no século XVIII, senón non cualificados. Pero, ademais disto, boa parte dos inmigrantes latinoamericanos que viñeron a Galicia dende comezos do século XXI eran de orixe galega. Eran de orixe galega, proviñan sobre todo dos países de orixe, dos países de destino, dos antigos países de destino de migración galega, tiveron experiencias tamén bastante diferentes do que son os inmigrantes latinoamericanos, digamos, do común. É dicir, disto poderíamos falar, hai casos e casos, están os caboverdianos de Burela, que digamos unha sorte de illa ou de caso peculiar, pero o que sí que é certo, o que sí que é certo, con isto quero acabar, podemos preguntar se aprendemos abondo da nosa migración como para forxar as nosas actitudes fronte a inmigración. Isto é unha pregunta que prefiro deixar aberto. Prefiro ser optimista, pero tal como están as cousas últimamente, prefiro non serlo en exceso. Moitas grazas.